moi boas tardes. E eu vou intentar falar, titulei a miña charla Antropoloxía do espacio, estrategias de intervención. E antes de empezar a falar, quero decir cal vai a ser o sentido en que vou a falar. Pois ben, de todos e todas é coñecido que cando se fala en Galicia de ordenación do territorio, de arquitectura, etc., pois son moitas os problemas, moitas as desfeitas con que nos atopamos. Vos escoitastes moitas veces, é moi difícil planificar en Galicia porque cada propietario pensa que a súa leira é un solar. Entonces, claro, con ese criterio, pois é difícil planificar. Pero vos vedes tamén, a pouco que andedes por aquí pola costa, a veces esas casas con eses tellados apuntados. Claro, isto ten aquí moita lógica, como aquí neva tanto, entonces é necesario que a neve escorregue ben, donde en cambio neva en Suiza, que é donde posiblemente se sacou ese modelo de casa que cando os emigrantes volveron, pois quixeron facer unha como aquela. E vos vistedes tamén, pois nas zonas de praia, pois esas casas de verán cubertas con tellado de pizarra. Como todo mundo sabe, o que se quere nunha casa de verán é que sea quente. E vos vistes tamén esas, a veces, magníficas fachadas de pedra, pero que cando as restauran, pois cúbrenas desos azulejiños pequenos do cuarto de baño. E vos preguntades, bueno, pero tendo esta magnífica fachada, a que ven este pegote? Si vos tuvestes ocasión de visitar o Pazo de Oca, ali ao lado de Santiago, esa maravilla do barroco, pois o mellor vistedes tamén un chaleciño que hai ali ao lado que é como un castillo desos castillos do Loira, esos castelos tan bonitos e tal. E aquel chaleciño é feito así, ten as súas almeas, ten os seus cristales curvos, que lle deberon costar un capital, e recordo que a primeira vez que o vin, pois preguntei, e de quen é isto? E dixéronme, pois é de un señor de aquí que está traballando de xardiñeiro nun castelo en Francia. Cando o home aquel veu a súa terra, a facer a súa casa, non se lle ocorreu mellor forma que copiar, naturalmente en pequeno, o castelo do seu vello amo. Pois ben, todo isto, ou frente a isto, podemos facer dúas cousas. A veces simplemente limitámonos a interpretalo, a que se pode deber isto, como dicimos aquí, de onde ven derivando, pero a min gustaríame facer outra cousa. E para decirvos o que pretendo facer, gustaríame retomar aquela cita que seguro que conocedes cando Marx, nunha tesis 11 sobre Foller Badía, hasta ahora os pensadores sempre o que estiveron facendo foi interpretando o mundo. Chegou o momento de transformalo. Pois ben, a min gustaríame instalarme en este segundo plano. Frente a isto, que podemos facer para cambiálo? É dicir, cales teñen que ser as estrategias para isto movelo? Por iso non vou limitarme, como vos digo, a interpretar o espacio, a interpretar a realidade, senón aportar ferramentas que eu creo que son útiles para transformalo. Por qué? Porque moitas veces facemos plans urbanísticos, outras veces fan os técnicos plans de ordenación do territorio, pero vemos que moitas veces un plan tras outro non termina de frutificar. E entonces, o que eu vos propoño aquí esta tarde é que reflexionemos sobre algunhas ideas que, ao menos no meu ver, servirían para conseguir maior efectividade destas políticas. Pois ben, se queremos facer estrategias eficaces para o cambio, que é do que vos vou a falar, eu creo que o primeiro do que temos que tomar conciencia os técnicos e os políticos é de que este traballo de transformación da realidade, no noso caso de transformación do espacio, non se pode facer só desdos técnicos e desdos políticos, sino que é necesario que contemos coas persoas
que van a ser as destinatarias das nosas intervencións. É dicir, se non metemos a proxectar, por decir así, os propios destinatarios, temos moitas cartas, moitos bonos da lotería para que ese proxecto final non teña éxito. E por que digo eu que é interesante ter en conta os destinatarios, ter en conta a ciudadanía? Pois digo por dúas razóns. A primeira é que os técnicos e os teóricos podemos aprender deles moitas cousas. Eu recordo, ainda era alumno, había un profesor, en este caso era de prehistoria, que con moi boa técnica pedagóxica o que facía é cando explicaba cousas que se podían visitar, pois daquela universidade tiña un autobús, entonces os do curso metíanos no autobús e íbamos ao sitio e ali explicaba as cousas. En este caso íbamos a ver os petroglifos de Campo Lameiro, aí en Pontevedra. E efectivamente fomos no autobús. Cando nós chegamos ali, non estaba a cousa tan ben cuidada como está ahora, estaba todo cheo de silveiras, e esperándonos estaba un señor que tiña unha fouce, e a función era donde lle dicía ao catedrático, pois, desbrozar as silveiras para que os sabios puderan ver con comodidade a cousa. Pois ben, desbrozou o señor e un dos petroglifos que o catedrático tiña interés en mostrarnos era un que tiña esta forma. Era como unha espiral e esa espiral ao final terminaba nunha galliña así. E entonces empezaron, iba ele o seu axudante, e empezaron a falar entre eles de que podía significar aquel símbolo. E entonces a teoría, así que se presentaba como dominante, era pois isto ten que ser unha culebra, e entonces poñeno en relación cos cultos á serpente en Galicia, os cultos ofiolátricos, non sei que. A todo isto, nós sacando apuntes, e o señor da fouce, ca fouce apoiada así na fouce, escoitando. Hasta que de repente o señor di, oian, unha culebra non lle sé. Todos mirando pa él, pero como este home se atreve a discutir aquí cos sabios. E a razón que dou foi tumbativa. Dice, unha culebra non lle sé, porque as culebras cando se enroscan meten a cabeza dentro para protexerse, nunca deixan a cabeza fora. A teoría da culebra dos cultos foi a puñeta, se me permitides a grosería. É dicir, aquel señor acababa de dar unha lección. É dicir, todo a mensaxe, polo tanto, é todo o mundo sabe cousas, non hai uns que saben e outros que non saben. E, polo tanto, temos que aprender dos conocimentos de todos, uns dos outros. Os técnicos teñen que aprender da xente e a xente, obviamente, tamén ten que aprender dos técnicos. Pero esta é a primeira lección. Temos que escoitalos porque podemos aprender cousas. Pero hai unha segunda razón. E a segunda razón é que, mesmo aquilo que non hai máis remedio que cambiálo, porque non ten sentido, pois o que hai que ter claro é que hai que cambiálo non desde os nosos esquemas, desde a nosa maneira de pensar, sino hai que cambiálo desde os esquemas deles. Por que digo isto? Por unha razón que penso que vou a explicar e me seguides perfectamente. Se eu quero educar a unha persona no gusto pola música clásica, e esa persona o que lle gusta é Manolo Escobar. Se o primeiro disco que poño non é de Manolo Escobar, e daí a ver como mamaño despois para chegar a Mozart, eu estou tocando o bombo, porque aos 5 minutos esa persona non me escoita, eso non vai comigo, eso a mí non me gusta. Quero decir que cando teñen razón, porque teñen razón, e cando non teñen razón, porque nós temos que presentar as cousas de tal maneira que eles o entendan, inda que despois cambiemos. Pois ben, imos a aplicar estes dous principios ao noso caso do territorio. Empecemos con aquel primeiro principio que recordades que vos decía, os técnicos teñen moito que aprender dos cidadáns da pé. Todas e todos sabedes que o avance na especialización foi a gran ferramenta do progreso da modernidade. É dicir, nós agora, gracias aos especialistas, facemos cousas que uns anos antes eran impensables. Isto é verdade. Pero, xunto ás obvias vantaxes,
A especialización trouxo tamén un gran problema. E ese problema foi que nos fixo perder o sentido do conxunto, que nos fixo perder o sentido da relación que gardan unhas cousas con outras. Vos conocedes aquela definición de especialista, aquel que sabe casi todo de casi nada. Ese é un especialista, sabe moitísimo da súa materia, despois do outro, pois non sabe. Ben, o problema é que, como vos decía, isto fainos perder o sentido do contexto, e o sentido do contexto é unha cousa moi importante. Imaginadevos no campo da arte. Imaginadevos que eu quero entender unha imaxe dun San Ramón ou dun San Antonio. Eu non podo limitarme a estudiar o San Antonio. Por qué? Porque teño que ver onde está ese San Antonio, onde está esa imaxe. Porque unha mesma imaxe nunha igrexa, nun museo ou no salón dunha casa son tres cousas distintas. No primeiro caso é un obxecto religioso, no segundo caso é un obxecto artístico, no terceiro caso é un obxecto decorativo. É dicir, se me faltan os contextos, eu non podo interpretar o texto, non podo interpretar as cousas, e o especialista pasalle iso, que se limita aquilo que sabe e non ten en conta as cousas que ten ao rededor. Isto pasa en todo. Hai outro campo, eu son hipertenso, e entonces teño que facer de cando en vez revisións médicas, e recordo como nos pasa a todos os hipertensos que o primeiro que fixo o médico foi darme unha aspirina. E digolle, oye, non terei que tomala con un protector. Ah, non te preocupes, estou che dando unhas dosis baixísimas, non sei que, aos 15 días eu tiña unha úlcera sangrante. Ingrésame, non sei que, cando salo do hospital, vou á revisión, el xa o sabía, tuviste unha úlcera. Sí, xa che decía, é un caso rarísimo, eres un caso 1 de 10.000, o cual a min encheume de satisfacción. Saber que se fora para a lotería, coño, pero para a úlcera non lo veo tan útil. Que pasa? Que o especialista mira o seu, pero todo o que está ao seu alrededor, porque eu con coña, pero con algo de verdade, digo, se tedes un problema, por favor, non vallades ao especialista, e des primeiro ao médico de familia, que se mira un pouco por todo, inda que saiba menos así en profundidade as cousas, pois ben, o médico de familia ten contexto, o especialista solo ten texto. Pero isto pasa tamén no mundo do ensino. Se vos vedes como eran os soportes dos contidos, se vos vades ao século XIII, como se presentaba os saberes? Os saberes presentábanse en forma das summas. Se colledes a Santo Tomás de Aquino, por exemplo, summa teolóxica. E que era a summa teolóxica? Pois é o conxunto de todo o que se sabía da teoloxía. Pero pois anda o tempo e esas sumas empezan a dividirse en tratados. E o tratado xa son cachos daquelo. Pois, tratado de dogmática, tratado de non sei que, o que antes era un todo, xa empeza. Pero depois iso sigue avanzando e aqueles tratados tamén resultaban moi grandes e empezan a aparecer as asignaturas, que eran xa cachos do tratado. E agora nin siquiera estamos en eso, agora estamos nos créditos. E un crédito, como sabedes, é unha cousa. Isabel a Católica verdadeiramente non se lavou o camisón hasta que tomou Granada. Claro, que pasa? Que despois os rapaces que estudian eso, pero tamén estudian lo de Franco, e despois que pasa? Que lo ponen a todos, dice Isabel a Católica, sí, los reyes católicos, sí, del tiempo de Franco. Que pasa? Que nos centramos tanto no micro que perdemos o sentido dos contextos. Pois este é o gran problema da modernidade. Descontextualizar as cousas, perder o sentido da relación dunhas cousas con outras. Pois ben, os paisanos, esos que para nós moitas veces pensamos que son os atrasados, que non saben, conservan ese sentido de totalidade e ese sentido de relación entre as cousas. É dicir, mentras nós distinguimos, é dicir, como cousas totalmente distintas, a nós falamos o mundo humano, o mundo animal, o mundo vegetal, o mundo mineral, e o mundo mineral non é o mundo humano, e nós despois dicimos, e entonces hai seres vivos e seres inertes, non? La materia inerte e tal. Pois ben, isto é a nosa forma de ver, troceado, como vedes. Non temos moito tempo para meternos en eso, pero non vou seguir polo camiño dos médicos, que eu teñolle moita manía. Pero ben, os paisanos digo
que ven as cousas de outra maneira. É dicir, eles veno, como vos decía, como unha totalidade sin fisuras. Vou vos poñer algúns casos. Eu recordo un velliño, o fillo era colega meu na universidade, o vello estaba lá nunha aldea de Ourense, e estaba el coas súas cepas, ali nunha casiña, estaba totalmente solo, e o fillo decíalle, bueno, papá, veña a vivir comigo para Santiago, porque non sei que, e el, mil e unha razón para non, eu daqui non quero salir, non sei que, pero papá, pero se as viñas non lle dan nada, total, todo ese traballo que leva, total pa nada, non sei que, e cando xa non tiña máis razóns para defenderse, o vello di, mira, é que a min as cepas fálanme. Esa relación coas cousas que nos vemos como cambio de aquí a allá, para ele as cousas eran máis que cousas, de alguma maneira eran seres vivos, eran casi humanos. Pero non só eu o vello, eu vivo nunha aldea, nunha casa ali restaurada, e teño unha veciña, entre a miña horta e a dela hai unha separación de loureiros que ela a veces ven a mirar a ver que estou facendo eu. E un día eu estaba lendo ali na horta e sinto a María, que é a miña veciña, botándolle unha bronca, desgraciadas putas, non sei que, non sei canto. E dixen, aí está María berrando coas galiñas. Pero despois, dixen, coño, pero era xa prácticamente noite, e digo, hasta ahora as galiñas xa están metidas, non pode ser que as galiñas. E entón fixen o que ela facía moitas veces, fun aos loureiros a ver que coño facía María. E outra seguía, desgraciadas, e eu rejándovos todos os días, e eu sachándovos, e vos i medrar, pois como non medredes carallo, que non vos vos barcar. María estaba lle botando unha bronca ás leitugas. Pois ben, vedes ese tipo de relación que non é o que nós temos, eles gardan ca cousa, co seu entorno, un tipo de relación moi distinto do noso. Para ilustrar ese tipo de relación, quizá non atope outra cousa mellor. Na cultura galega hai poucos mitos, pero algúns hai. E hai un, despois posiblemente os fale do outro, pero hai un, sabedes que os mitos sempre tratan de responder á pregunta de onde ven tal cousa, non? É dicir, para ver o orixe. E en este caso, o que trata de responder este mito é de onde veñen as cousas, non? Esta é a pregunta. E o mito di, as cousas veñen do que comen. E di, de onde veñen as persoas? Pois, na verdade, o mito di de onde veñen os homes. E di, do que comen. E que comen os homes? Os animales. E de onde veñen os animales? Do que comen. E que comen os animales? As plantas. E de onde veñen as plantas? Do que comen. E que comen as plantas? E di o mito, terra. Se falta a terra, a planta morre. E o mito sigue preguntando, e de onde ven a terra? Do que come. E que come a terra? E di o mito, area. Se vos escarbades na terra negra, se quedes escarbando, vedes que empeza a aparecer o xabre. E despois di, e de onde ven a area? Do que come. E que come a area? Pedra. Se vos seguides escarbando no xabre, aparece a rocha dura. Vedes que o que para nós eran mundos absolutamente separados e distintos uns de outros, inanimado, animado, etc. Vedes que estamos nunha forma de pensar, que estamos nunha cosmovisión totalmente distinta, que as cousas están absolutamente relacionadas. A pedra, que para nós é o exemplo de cousa inerte, de cousa morta, é vista como a fonte da vida de onde ven todo. Por iso, daí enténdese, vos sabedes que había rituales como cando unha parella non daba tido fillos, pois podía tomar as 9 ondas da lanzada, ou podía ir a facer o acto sexual, a dormir, e dicían eles con ese eufemismo, en riba de determinadas pedras. Entón, di que dormindo ali, pois entonces as parellas que non podían ter fillos volvíanse a facer fértiles. E nos cando escoitamos eso, di, vaya tontería. Pero se o lemos este rito, se o lemos desde ese mito que vos acabado de contar, vedes que ten perfecta lógica. Por qué? Porque o para nós, a pedra que para nós é o inerte, para eles é a fonte primaria de onde procede toda a vida. Por lo tanto, cando ti te deitas sobre ela e cando ti realizas o acto sexual sobre ela, é como se quixeras que toda esa forza vitalizadora da pedra
pasara a ti e che dera tamén forza. Non? Dades vos conta que esta visión aquí ou así danos unha perspectiva totalmente distinta, é dicir, iso que nos chamamos a ecoloxía, o respeto ao medio. Claro, é que as cousas non son distintas, son simplemente caras distintas da mesma moeda. Pero podedes pensar vos, bueno, pero iso que estás contando posiblemente xa pasara antes, pero ora iso xa se esqueceu, xa se olvidou. Eu levo moitos anos traballando nun equipo de saúde mental, nun equipo de psiquiatría, e entonces, sobre todo no Bran, os emigrantes que veñen de vacacións aproveitan para consultar por aquelo de que a consulta psiquiátrica necesitas un certo conocimiento de linguaxe que nas linguaxes de destino posiblemente eles non teñen, e entón ven ali. E eu que vos quería dicir é unha cousa é vestir de Adolfo Domínguez e outra cousa é que a arquitectura da cabeza sexa tamén de Adolfo Domínguez. Que quero dicir con eso? Que por moitas formas modernas que nos empleemos, ese fondo, esa forma de pensar que nos chamamos tradicional, moitas veces sigue viva, pero un pouco disfrazada. Para ilustrar como é isto do disfraz, vamos a poñer un par de casos. Recordo un que nos viña dicindo, traballaba en Suiza, traballaba nunha fábrica de chips, e de repente o relé averióuselle un pouco. E entonces el contábanos a súa historia dicindo, eu estaba ben, pero un daqueles chips meteuseme na cabeza e ora xa non podo facer o que quero, senón que teño que facer o que me manda o chip. Este era o caso. E outra vez chegou un outro destos que veñen diagnosticados, que son os máis incómodos porque ti que lle dis, se o que lle vai dicir ao diagnóstico se xo trae el, e di, mire usted, a mí o que me pasa, xe mo dixo un médico, que se me meteu dentro un sistema nervioso que me ten escarallado. Si vos fixades, na nosa cultura tradicional había a creencia de que os espíritus, etc., metíanse os almas dos mortos, etc., metíanse dentro de ti e facíanse facer cousas que ti non querías, etc. Que fixo os nosos dous clientes aqueles? O que fixeron? Simplemente sabía que se nos decía espíritus dos mortos pensaba que nós obviamente nos iba a morrir, e entón o que fixo é modernizalo e emplear dúas palabras absolutamente modernas como son chip e sistema nervioso. Pero vedes que no fondo a forma de pensar sigue sendo a mesma. Por iso vos digo que estas formas profundas de pensamento asombraríavos donde se ve eso sobre todo na clínica. É dicir, xentes estudiantes, por exemplo, que temos moitos, é dicir, xente a mellor que está facendo o seu doutoramento e non sei que, é como a súa forma de pensar no fondo, cando empezas a escarbar, ten moito máis que ver co pensamento do seu avó que con un habitante de Nova York. Non? É dicir, cámbiase moito máis fácil e moito máis rápido de hábitos externos que desto que eu estou chamando ahora a arquitectura da cabeza. Pois eu vos digo que ese pensamento global, por máis que parece que está esquecido, sigue moito máis vixente do que nós podemos pensar. Ben, pois o que eu pretendo decirvos é que os técnicos e os teóricos temos que aprender, sin perder obviamente as vantaxes da especialización, a recuperar ese sentido de totalidade e de relación entre as cousas, porque só así é posible un auténtico respeto tanto ao medio como ás persoas. Pero recordades que decía ao principio que, ademais de que nós podemos aprender deles, tamén vos decía, e aínda cando están equivocados, recordade de Manolo Escobar e de Mozart, temos que partir do que eles pensan, de como eles razonan, si queremos que verdadeiramente cambien. E entonces, o que resta da miña charla, vou non dedicar a iso. Como podemos conseguir cambiarlle a mentalidade da xente naquelas cousas que deben ser cambiadas, porque hai outras cousas que debemos cambiar de mentalidade somos nós. Por exemplo, nesto da especialización, etc. Como se consiguen estos cambios de forma efectiva? E vades me permitir, como veces vou contar moitas historias, é unha forma de que non nos aburramos. Fai hasta isto de Obama, sabedes que en Estados Unidos hai dous partidos, as dereitas, os republicanos e os demócratas. E os demócratas, os de Obama, levaban anos perdendo elección tras elección. E o señor Bush e tantos outros, elección tras elección, levaban o gato á agua. E eles decían, vamos a ver,
que vote os republicanos, é dicir, que vote o señor Bush para entendernos as clases benestantes, pois ten lógica, porque despois de todo están satisfacendo os seus intereses. Pero que fai, diríamos, as clases sociales máis baixas, votando tamén a política dos republicanos? Non? Ese era o que lles machacaba a cabeza, porque significaba que perdían. E entonces, nas penúltimas eleccións ao gobernador de California, non nestas últimas, sino nas anteriores, fixeron o seguinte experimento. Fixeron un grupo de discusión que estaba formado por 12 ou 13 personas que estaban escollidos dos estratos sociales máis baixos. E ese grupo de personas, nun primeiro momento, expuxéronlle o programa demócrata e expuxéronlle o programa republicano. E a pregunta que lles fixeron é: cal destes dous programas pensades vos que satisfai máis os vosos intereses? E a resposta maioritaria, do 90 e tantos % foi o demócrata. A segunda pregunta era aínda máis breve. Presentábase por parte dos demócratas un tal Gray Davis e por parte dos republicanos un que conocedes perfectamente, que é Arnold Schwarzenegger, o Terminator, o que sigues tanto. E entón a segunda pregunta é: a quen ides votar? E a resposta igual de maioritaria foi a Schwarzenegger. O que demostra que parece que a xente non vota por ideoloxía, tampouco vota por intereses, non? E a pregunta que les facían é: por que vota a xente, entonces? E nos vamos a coller por que cambia a xente, non? E vadesme permitir outras dúas historias. Imaginadevos que calquera de vos, ou de nós, ten unha tos que non lle dá pasado, un día, outro día, e dis, bueno, vou ir ao médico. E vas ao médico e a primeira pregunta que che vai facer é: ti fumas, non? Imaginade que lle decides sí. Que fai o médico? Empeza a botarche un discurso, ti non sabes o que estás facendo, ti estás xogando un cancro de pulmón, porque non sei que, porque non sei canto. Tan é así que vos, se me permitides a expresión, salides dali bastante fastidiados, non? Tan é así que, para tranquilizarvos un pouco, pois ides ao bar de enfrente, tomar un café, e así, tomando café, como que non quera cousa, botades a man ao bolsillo, sacade o paquete de tabaco e encendede o pitillo. O médico non parece ter tido moito éxito. Pero estando así en isto, decides: anda que a tarde teño que ir ao Corte Inglés. E hasta facedes a lista, eso que casi nunca facemos, facedes a lista do que necesitades. Imaginadevos que na vosa lista van 3 cousas. Eu podo vos garantizar que se na vosa lista van 3 cousas, vos do Corte Inglés non saídes con menos que con 9 cousas. A pregunta é: por que o Corte Inglés conseguiu venderche o que non precisabas para nada e o médico non conseguiu convencerte de algo que tamén che viña? E a razón é que o médico utilizou a razón, o razonamento, e o Corte Inglés utilizou a seducción. É dicir, o médico utilizou iso que está na nosa cultura, que ven xa desde os gregos. É dicir, hai un diálogo de Platón, sabedes que Sócrates, que era tan preguntón, unha das preguntas que fai nun dos seus diálogos é: que é un criminal? E el contestase: un ciudadano mal informado. É dicir, a idea de fondo é: se a esta persona eu lle explico como ten que comportarse, unha vez que el me entenda, deixará de ser un desviado social para ser un ciudadano como convén. La puñeta, sabedes que isto non é así. Pois isto seguímolo facendo nós, pero seguímolo facendo, fai no médico, como vimos, e seguímolo facendo ahora. Imaginadvos calquer problema, esos que conducen como tolos, a 200 por hora e tal. Entón, sempre hai dúas posicións. A do bruto dice: aquí máis policía, non sei que, e a do outro: home, non sesas besta, home, non sesas bárbaro. Isto é unha cousa de educación. E entonces la solución es: pongamos en la escuela unha asignatura de educación vial. Pero resulta que el botellón, non sei que, porque estos rapaces... No, pues hai que poner outra asignatura, educación para la ciudadanía. Que conseguimos con isto? Nos meus tempos ibas á escola con un libro solo, que era a Enciclopedia Álvarez.
Ahora vos vedes os rapaces que van con todo ese feixe de libros na maleta. Que consigues? Que conduzcan mejor, que non vayan al botellón? No, joderle las cervicales. Este é o problema. Por qué? Porque nós seguimos convencido que razonando, explicando, etc., a xente cambia de opinión. E a xente non cambia de opinión. Polo tanto, a pregunta que eu vos plantexo é por que non utilizamos para isto que estamos falando da ordenación do territorio? Por que non obramos, en vez de como médico, facer os plans e explicalos? Por que non utilizamos as técnicas del Corte Inglés? Con outros fins, obviamente. Pero o que máis me interesa resaltar é que estas técnicas tan sofisticadas do marketing empezaron os xaponeses, cando foi aquele enfrentamento entre Ford e Toyota, etc., etc., de onde sacaron as técnicas do marketing, iso que parece unha cousa tan moderna e tan sofisticada? Están sacadas das culturas populares. É dicir, as culturas populares están cheas de estrategias, están cheas de técnicas que o único que fixo o marketing foi poñelas a limpio e ordenaditas, pero todas están ali. E por iso, nós, si estamos chegando á conclusión que a linguaxe da razón non vale para transformar a realidade, porque non consigues convencer, pero despois hace outra cosa, temos que ter en conta que frente a esa linguaxe da razón, hai outra linguaxe, se preferides outra gramática, que eu lle vou a chamar a gramática do Corte Inglés ou a gramática da seducción. E esa gramática ten tamén unhas reglas, e desas reglas queríavos falar un pouco. Como son esas reglas? En primer lugar, o Corte Inglés, e cando digo Corte Inglés, as técnicas de seducción, non utilizan a comunicación consciente como facía o médico, non hagas isto porque te estás jugando un cáncer de pulmón, sino que utilizan a comunicación subliminal. E que é isto da comunicación subliminal? Vamos a ver, seguro que todas e todos os que estades aquí, moitos teredes carné de conducir e con seguridade todos fostes algunha vez en coche. Por lo tanto, creo que me podedes contestar esta pregunta. Pa onde corro conta kilómetros cando o coche vai marcha atrás? Pa diante, pa atrás, queda parado. Ben, corre pa diante, pero iso non é o problema. O que eu quería resaltar é que cando estamos dando marcha atrás, con bo criterio, por outra banda, estamos mirando ben pola luneta ou ben polo espello retrovisor para non pegarnos o testarazo. E, sin embargo, o contaquilómetros está ali dándonos unha información a que nós non atendemos. Vos recordades si vades a India, porque facedes un viaxe, pois é bastante probable que algún amigo ou amiga vos diga: home, xa que vas alá, por que non me traes unhas pedriñas desas de jade tan bonitas que ali compranse a moi bo prezo? E vos, como o encargo é pequeno, pois dices: home, pois sí, pois malo será que non teña ocasión de traercha. E cando vos chegades a Bombay ou chegades a Delhi, naqueles mercados que están con aquelas mesiñas pequenas ali, se en vez de comprar a pedra directamente, ides facer o que eu vos digo. Con discreción, para que non se note moito, escolledes a un dos vendedores calquera e mirades, deixades pasar outros clientes antes de vos. Se facedes isto, observaredes que pola mesma peza non lle pide a todos os clientes o mesmo prezo. A uns pídelle máis, a outros pídelle menos, e decides vos que pasa, que a uns lle cae simpático e a los outros le tiene ojeriza. Pois non pasa eso exactamente. O que pasa é que cando nós temos interés en algo, a nosa pupila dilátase. Cando algo nos repele, a nosa pupila contraese. E cando nós nin fu nin fa, a nosa pupila queda como está. Si cando ven o vendedor, el simplemente con miralo, si ve que o interés que ten a peza é nulo, que fai, dalle o último precio, porque dice, si no, pierdo o cliente. Si ve que ten interés, di, bueno, isto pode subir, que a baixar, como din eles, sempre hai tempo, no? Empeza polo máis alto, despois xa iremos baixando. Ben, como vedes, nos estamos dando unha información que non sabemos que estamos dando.
Simplemente o outro, se está adiestrado, sabe descifrar esa información que nos damos inconscientemente. Pero isto non só pasa con iso que damos información, é que nós temos información que non temos, e me permitides a grosería, nin puñetera idea de que a temos. Recordades aquela comedia de Molière que se chama Burgués Gentilhombre, que a historia é dun novo rico, que claro, cando chega ao novo estadio, di, pois eu teño que facerme aquí con unha culturilla, porque si non hago el ridículo con mis nuevas amistades. Non? E entón recordades que colle un preceptor e aquel novo rico, o Monsieur Jourdain, pois o preceptor o primeiro que lle di é: Monsieur, o primeiro que ten que aprender usted é o que é verso e o que é prosa. E entonces empeza a explicar o que é verso, despois explica o que é prosa, e recordades que cando Monsieur Jourdain entendo que é prosa, recordade o comentario: anda, e eu toda a vida a falar en prosa e sen sabelo. Claro, non vos riades moito porque vos pensastes algunha vez que o neno, cando vai á escola por primeira vez a aprender gramática, xa sabe gramática. Porque o neno, cando vai á escola, concorda suxeto, verbo e predicado. Que pasa? Que simplemente non sabe que la sabe. Non sabemos moitísimas cousas das que non temos a máis mínima idea que as sabemos. Pois ben, decíamos que a literatura popular está chea de estrategias deste tipo. Recordades aquelo de ollos verdes son, azuis son, e os negros e acastañados son firmes e verdadeiros. Se eu vos pregunto que isto, decidesme, pois é un cantar. Se eu vos pregunto é para que se canta, decidesme, pois para divertirse, para pasalo ben, froito dese certo nivel de alcohol en sangre despois do qual xa ven Asturias patria querida, e seguides tendo razón. Pero vamos a ver isto cos ollos do contaquilómetros. Recordo ainda a primeira vez que soitei, baixaba a clase, nunha clase ás 9 da mañán, e iba medio dormido, e estaba unha radio a toda galleta, supoño que sería Ana Quiro, cantando isto. E ocorreuseme pensar se habería algún estudio de pigmentación de ollos na poboación galega. E certamente o había. E os resultados dese estudio, non por culpa de Ana Quiro, digo eu, pero eran que a maior parte da poboación galega ten os ollos escuros e só unha pequena parte ten os ollos claros. Se me facedes o favor, quedádeme con este dato na memoria. Outro dato, esta vez sacado da teoría económica. As relacións mozo-moza, ou moza-moza, como vos queirades, vulgo ligue, está sometida a todas as leis económicas e concretamente a máis importante de todas elas, que é a lei da oferta e da demanda. É dicir, que aos ligues pásalle como aos pementos de padrón. Si cando chega a primavera, sabedes que hai poucos pementos, a gana de comelos é moita, entonces, pois que pasa? Pouca oferta, moita demanda, os precios van polas nubes. Se o experimento o facemos ao final do verán, hai moitísimos pementos, a xente vai farta deles, que pasa? Moita oferta, pouca demanda, os precios polo chan. Entonces, en este particular mercado noso dos ligues, quen vai xogar con vantaxa? Obviamente, o posuidor ou posuidora do ben escaso. Naturalmente, para que o experimento sexa serio, o resto das variables ten que ser constante, non basta que un se chepudo e tal. Non, todos son iguales, o único que cambia é a cor dos ollos. Non? En cambio, se o experimento fixéramos nun país nórdico, pois a cousa sería ao revés, daí o mito del moreno de la copla, del amante latino e todo isto, non? Pero como experimento facemos aquí, resulta que unha pequena parte da población se lleva el gato al agua e atentando contra todos os dereitos humanos, non? Pois deja a los demás a verlas vir. Esta é a situación. Como se defende a poboación agraviada? Pois con un cantar. Ollos verdes, preciosos, pero traidores. Azuis, fantásticos, maravillosos, pero mentireiros. Si lo que usted quiere no es un amor de hoy para mañana, sino una cosa para toda la vida, negros y acastañados que son firmes e verdadeiros. Verdad que vos parece que non pasa de ser unha chuscada? Fago vos notar que estamos no campo da propaganda subliminal.
É dicir, cando, está prohibida, pero síguese a facer, cando non estamos vendo unha película, por exemplo, se nos lanzan a mensaxe beba Coca-Cola, cando ti sales para fora, vas ao bar de enfrente, e pensando que faz un acto libérrimo da tua liberdade e pides unha Coca-Cola, estás facendo simplemente un reflexo condicionado. Nos fomos, bueno, e despois veremos as características que ten este tipo de pensamento. Pero isto non é único. É dicir, hai un xogo que na cultura galega estaba moi extendido, que se facía, o adulto sentábase, poñía unha perna a cabalo de outra, e collía o neno, poñía así no regazo, e iba chum, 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 chum. Pero o conto, además, ten un recitado. Chámase, o xogo, chámase o tou por routou. Tou por routou simplemente marca o ritmo, como vedes. E di así: tou por routou para donde vas bella, tou por routou para Redondela, aquí depende do sitio, para Mirandela, para Ventosela, para... Tou por routou que vas a buscar, tou por routou unha tega, unha medida de capacidade de sal. Tou por routou para que o sal, tou por routou para botarlle o caldo. Tou por routou para que o caldo, tou por routou para darlle os homes. Tou por routou para que son os homes, e aquí eu sempre digo unha definición absolutamente marxista: tou por routou para sachar no millo. Tou por routou para que o millo, tou por routou para darlle as pitas. Tou por routou para que son as pitas, tou por routou para poñer os ovos. Tou por routou para que son os ovos, tou por routou para darlle ao crego. Sabedes esa costumbre que había de por Pascua, polas bodas e tal, de levarlle os ovos ao crego. Tou por routou para que son os cregos, tou por routou para dicir a misa. Tou por routou para que a misa, tou por routou para ir ao ceo, tou por routou para que o ceo, tou por routou para estarmos nel. Jijiji, jajaja. Como facíamos con ollos verdes, se eu vos pregunto que é, dicisme un xogo, se vos pregunto para que se xoga, pois para iso, para entreter o rapaz, para que deixe de dar a lata, para non sei que, pero se o miramos tamén cos ollos do contaquilómetros, vemos outra cousa. Aquí o que vemos na narración é que se fala de dous tipos de personaxes, por un lado están os homes, por outro lado están os cregos, e destes dous tipos de personaxes díxenos o que comen e no que traballan. Uns comen caldo e sachan no millo, e os outros comen ovos e din a misa. O de comer caldo non é tomalo así nun restaurante de superluxo con sulacón. O caldo de que se falaba, vos sabedes que era unha pota de agua, unhas veces un cachiño de unto e para de contar. A veces o lacón, porque o xamón xa iba por outras vías, pero o lacón que se comía no día da festa, o oso non se tiraba, senón que gardábase, colgábase ali na gramalleira, e entonces cando se facía a pota, chamábase o adubeiro. Metías o oso no pote para que lle dera sustancia. Tanto é así que o oso terminaba por desfacerse, cando a outra quería volver a facer o pote, non tiña adubeiro, María, iba a vecilla, prestasme o teu adubeiro, e a la viña co adubeiro. Vedes a sustancia, é dicir, non vedes que sexa comida de moita calidade. Non creo que teña que esforzarme moito en decir que sachar no millo é un traballo esforzado. Respecto aos cregos, claro, comer ovos hoxe, pero o que significaba naquel tempo comer ovos, pois ao mellor non atopo mellor forma de explicalo. Vos recordades posiblemente aquel dibuixo de Castelao que están dous neniños así da aldea, medios esfarrapados, e un dillo outro: ois, que comerán os ricos? E outro vese que queda así pensando e di: comerán zucre. É dicir, non se imaginaba el, que os outros estarán comendo azúcar todavía que el ni no cheiraba. Bueno, pois este é o tipo de ovo, significaba comida de calidad, algo que era para enfermos, e se non xa para vender, para regalar, para dar, eu creo, para o que for. Respecto ao que significa de esforzo de dicir a misa, pois nada mellor que contarvos aquela historia. Era un rapaciño que deixou o seminario, e entonces o abuelo está lle botando a gran bronca, dice: pero home, onde ibas a estar mellor, se ali traballan media hora e con viño, atendendo ao tempo que leva de dicir a misa, non? Pois ben, como vedes, dous colectivos, uns que come fatal e traballa como negro, e outro que come opíparamente e non dá golpe. Pero é que o texto dinos algo máis. Dinos que esos que comen opíparamente e non dan golpe, fano
gracias a aqueles que traballan como desgraciados e además morren á fame. E dicides vos, bueno, canción protesta. E dice, pois tampouco. Por que o fan? Porque dentro dese sistema de creencias, non? Pois, que se promete? Ahora, o que lle está dicindo o texto é, mira, nesta vida non, que vas a ter que seguir traballando como un desgraciado, pero despois, así como o outro preguntaba que comerán os ricos, como vos imaginades vos que unha xente que leva a vida traballando de sol a sol, e como dicía Cantinflas, hasta os días nublados, verá o ideal de vida? Pois, ir a descansar. De feito, antes decías en latín nas lápidas, requiescat in pace, e agora pon descansa en paz. Non? Polo tanto, a lectura é, se ti traballas desta maneira e tal, pois ti despois vas a descansar. Non? Que me diríades vos, por moi creentes que foran os seus peligreses, se o cura no púlpito dixera: si vos traballades como desgraciados e comedes mal, para que eu poida comer opíparamente e non dar golpe, gracias aos meus poderes, eu vou conseguir, non agora, que vades seguir traballando, pero depois, cando morrades, que vades a dormir todo o que vos dé a gana. Sala gorrazos, el bueno del cura. Dades vos conta que o conto di o mismo e nadie se enfada, sino todo jajaja, jijiji. Por qué? Porque ese mensaxe oculto, esa mensaxe subliminal, nós non temos a máis mínima conciencia explícita de que nos la estén lanzando. Nos estábamos xogando, nos estábamos divertíndonos. Pois ben, así funciona a comunicación subliminal. Como vedes, entra en nós e nós non somos ni mínimamente conscientes. Esta é a primeira regla desta gramática do Corte Inglés, desta gramática da seducción. A segunda regla é que esta gramática non utiliza a causalidade, senón que utiliza a contigüidade. Isto que é? Que co simple feito de colocar unha cousa ao lado da outra, prodúcese no observador a impresión de que unha cousa produce a outra. Vos acordádevos daquele anuncio do primo de Zumosol? Non? Aquel o tío, aquel cachas e tal, e despois o outro. Como terminaba aquela? Toma mucho Zumosol. Non decía, si tú tomas Zumosol te haces un cachas como el primo. Con isto empezaron os americanos e pagaron máis multas por propaganda engañosa que la puñeta. Pero que non fai falta. Acordádevos daquele outro anuncio dos corpos Danone? Aquela sílfides, non? E como terminaba? Toma mucho Danone. Pero o espectador, o que o ve, o que cree é, si tomo Danone, termino sendo unha sílfide como aquella. Pero é que isto non se queda nos anuncios da televisión. Posiblemente vos pasou, a máis de un, ou conocedes xente que lle pasou. Imaginádevos, o rapaz ou a rapaza ten un examen complicadísimo, ela vai toda nerviosa e vai a salir mal, e o examen salelle estupendamente. Aquel día levaba o xersei vermello. Volva a ter outro examen, e medio en coña, medio en serio, deixame levar o xersei vermello que tanta sorte me deu da outra vez, e quen di o xersei, o bolígrafo, a falda, o que sea. Simplemente poñer, e así funciona toda a parte máxica da cultura galega tradicional, funciona así, poñendo unha cousa ao lado a outra, produce esa impresión de que unha cousa produce a outra. Despois seguiremos sacando consecuencias deso. Pero ainda hai unha terceira regla, e a terceira regla di que a gramática esta da sedución non utiliza o discurso, senón que utiliza o relato. Que quere dicir isto? Que facía o médico? Recordades, botábanos un rollo, botábanos un discurso, si faz tal cousa, outra produces isto, e despois o demás alá, e non sei que. Isto non funciona así. O Corte Inglés non traballa así. O Corte Inglés contache un conto, e os contos poden ser visuales, poden ser orales, poden ser... Vamos a sacar un, pero non do Corte Inglés, sino tamén da cultura tradicional, que é, recordades, onde nós queremos actuar despois para os nosos plans. Vos sabedes aquel conto da muller que lle chamaba o home matapiollos? Sabedes que estaba sempre, non? Matapiollos, matapiollos, matapiollos. E o home, pero muller, home, pero non me chames así, pero ela teimaba, matapiollos, matapiollos.
Entón chega un momento que ele non aguanta máis, colle a muller e tira polo pozo abaixo, e cando vai polo pozo abaixo, mata piollos, e cando só lle quedaba a cabeza fora da agua, mata piollos, e cando xa nin a cabeza lle quedaba porque estaba debaixo da agua, levanta as mans como de quen mata piollos. Dadesvos conta que vos acabo de contar un crimen e o único que se vos ocurre é rirvos. Dadesvos conta que é imposible que esa muller exista na realidade, porque calquera muller que lle fan eso o que vai pensando é a que me agarro para non matarme. Dadesvos conta que basta que a muller non sexa sumisa, obediente, o que lle di o home e teña as súas opinións e lle leva a contraria para que el, sobre todo se hai público, diga que este é como a do matapíos, saben saber a historia. E conta. Dadesvos conta que do home tamén se fixe un maquillaxe, pero esta vez ao revés, mirade como empeza. Non me chames así, é como dando a entender que aquilo non hai Dios que aguante, vai ao pozo. Vedes que os relatos, por debaixo do seu jajaja, e se eu lle digo isto, digo, home, pero ti eres máis retorcido que puñetas, se era un chiste. Pero dadesvos conta que os chistes, os contos, as narracións teñen dinamita dentro, porque van creando esa mentalidade na xente. Pois ben, non só é este, non só son, vou-vos a ler un segundo mito, recollino en Buño, sabedes que Buño é esa terra de oleiros, onde hai esas pezas, non? E entonces ali recollín un mito que a pregunta, recordades que vos decía todo mito intenta responder unha pregunta, e a pregunta que intenta responder este mito é de onde veñen os cacharros? E o mito di así. Se conocedes algo dos mitos amerindios, dos mitos sudamericanos, sonaravos, e eu estou convencido que este mito, os emigrantes non só traían cartos, sino traían tamén as costumbres, a forma de vida, e entón esas historias quedaban aquí e despois íbanse reformando, etc. Adaptando ao medio. E o mito di así: no principio dos tempos, o sol e a lúa vivían na terra e eran matrimonio. Daquela, o sol e a lúa saían os dous polo día. O sol mandaba nos homes e a lúa nas mulleres. O sol foi quen lle deu o lumo aos homes e ensinoulles a traballar de ferreiros. A lúa era oleira e ensinoulle o oficio ás mulleres. Pero a lúa foi infiel ao sol e este decidiu abandonala e marchou para o ceo. A lúa foi detrás del para facer as paces. O sol non quiso saber nada, sino que ademais prohibeulle saír de día. Ás veces a lúa non lle fai caso e sae, por iso hai eclipses. Pero desde aquela non se volveron levar ben. Os homes aprenderon do sol que non podían fiarse das mulleres porque eran como a lúa. Prohibíronlle saír da casa e só as deixaban saír a buscar barro pola noite, pero como vían mal, o seu barro era de mala calidade e, por consecuencia, as pezas tamén. Como os homes querían ter boas olas e cacharros para as festas, espiaron ás mulleres para ver como traballaban o barro e así aprenderon o oficio. Eles, como ían de día a buscar o barro, facían pezas fermosas. A historia remata dicindo: por iso hoxe as oleiras fan pezas de batalla e son os homes o que fan as pezas bonitas. Se vos escoitades, vedes que o mito ten unha belleza literaria importante, non? Pero se por de fondo miramos o que ten, vedes a malignidade, é dicir, a imaxe estereotipada que ten isto. Podedes pensar, bueno, esos son contos, esos son mitos, pero que influxo terán isto na mentalidade da xente? Pois fai xa bastante tempo, por obra de un antropólogo, Carmelo Lison Tolosana, que fixera a Antropoloxía Cultural de Galicia. E entonces el di que así como hai zonas en Galicia onde as mulleres están sometidas aos homes, na costa eso non pasa e son as mulleres as que mandan. E entonces pon dous exemplos, di, así como no interior, se chega un aviso do Concello que se vai ali a falar porque hai un problema, quen vai? O home. E di, se a cousa é en mel pica, como din eles, ou tal, pois quen vai? A muller. E se che un aviso da escola no interior, quen vai? O home. E aquí, claro, non se lle ocurre pensar que se o home está traballando no gran sol, pois ten un pouco difícil ir ao Concello, pero ben, isto tan é así que pasaron anos e anos vindo antropólogas americanas a estudiar este pretendido reino das Amazonas que tiñamos nós aquí en Galicia. E con esta idea, a min ocorreuseme, entonces,
así como se é cousa de homes xuntas unhos poucos na taberna, se é unha cousa de mulleres, pois busques unha cociña, faz unha reunión de mulleres, plantexe o problema. E o problema que eu lles plantexaba era, vamos a ver, ides decirme cal é a mellor virtud que pode ter un home e o peor defecto que pode ter un home, e tamén quero saber a mellor virtud que para vos pode ter unha muller e o peor defecto que pode ter unha muller. E entonces empezaron a salir historias e algunhas eran así. Pois claro, que un home se emborrache está mal, pero que faga unha muller. Outra, pensade que son mulleres as que están verbalizando. Que un pai abandona os fillos está mal, que o faga unha nai. Só había dúas cousas en que as mulleres xogaban con vantaxe. E eran estos. Que unha muller falta a súa palabra, bueno, que falta un home. Outra. Que unha muller non sea traballadora, bueno, que non sea un home. Se vos fixades dos regalos envenenados, é dicir, o traballo e a palabra, as dúas cousas que nos definen como personas, o que estás dicindo é nin o traballo das mulleres valen para nada, nin a palabra da muller vale para nada. Non? Vedes, polo tanto, como, é dicir, nas propias mulleres, a peor, así como non hai peor guardia civil que o gitano que se mete a guardia civil, porque sabe todos os trucos, non? É dicir, o problema do machismo non son os homes que, por suposto, senón, desgraciadamente, son as mulleres que, pero non porque o fagan elas, senón gracias a este tipo de técnicas, van asumindo a subalternización, van asumindo a dominación. E isto non se fai con grandes discursos, senón que se fai con estas cousas, con bromas, con chistes, con relatos. Pois ben, iso que vos quero dicir, non? É dicir, para cambiar actitudes, nunca debemos utilizar os discursos, senón que temos que utilizar os relatos. E recórdovos que os relatos, eu estuve falando de relatos orales, pero os relatos poden ser musicales, poden ser visuales, poden ser de calquer tipo que sexa. Pois ben, ademais desto, vamos na regla 3, hai unha cuarta regla, e é que, por que, máis que por que, as mensaxes subliminales son efectivas porque non producen contraargumentación. Que quere isto decir? Se eu vos digo, vendovos unha cámara digital de non sei cantos píxeles, non sei que, non sei canto e tal, vendovola por 3 euros. Vos o que me vades a decir é a ser boa. Ou, máis ben a mellor decides é onde roubaches só. Non? É dicir, eu lanzovos unha mensaxe e vos contraargumentadesme. É dicir, cando as mensaxes se lanzan conscientemente, ti, como eres consciente do que te estás dicindo, tomas posición. Cando por vía subliminal nos din a ti te gusta la tarta de manzana, salvo uns casos extremos, etc., te gusta la tarta de manzana. É dicir, vanche metendo. E por iso, precisamente, nadie se defende cando non cree ser atacado. Nos defendémonos cando... Pero como a mensaxe esta funciona por debaixo, entonces aí non se sinta a necesidade de defenderse e, polo tanto, a mensaxe queda dentro. Pero hai outra cousa tamén, e é que as mensaxes subliminales, e é a quinta regla, as mensaxes subliminales son efectivas porque producen o adormecemento da racionalidade. Que quero dicir con isto? Conto-vos outra historia. Imaginade un que lle gusta xogar ao bingo, a ruleta, ou que sea. Vai ao bingo, un cartón, línea, non sei que, non sei quanto e tal. Outro cartón, chega un momento, botar máis o bolsillo, non te cartos, veña para fora. Nada máis atravesa a porta do bingo e di, coño, acababa de cobrar o mes, e con que vou dar de comer aos meus fillos? E con que vou pagar o crédito? E con que vou... Dadesvos conta que todas esas reflexións mentras estaba dentro nin lle pasaron pola cabeza? Solo cando salimos desos espacios máxicos recuperamos a nosa... Por eso digo que esta técnica o que fai é adormecer eficaz, porque o que fai é adormecer a racionalidade. Pero, para construir un relato eficaz, e é a sexta e última regla, como se fai? Hai que acudir á hipertrofia das emocións. Que é isto da hipertrofia das emocións? Vos sabedes que cando alguén quere lanzar un produto ao mercado, unha empresa,
supoñede que sea de coches, o primeiro que fai é un estudio de mercado e o que estudia é que cousas lle gusta a xente. E entonces empeza a detectar, pois, gustalle que o coche teña moita potencia, ou gustalle que o coche teña unha carrocería moi aerodinámica. Que vai a facer? Cando faga a propaganda, o que vai a destacar son xustamente esas emocións, esas cousas, non? Entón vai a dicir, sí, la carrocería es que la diseñó Pininfarina, e además es que dá los 240 en non sé cuántas décimas de segundo, e dadesvos conta, cóñense todas as, de todo o conxunto de cualidades, colles aquelas que molan al personal, e esas son las que lanzan. Para rizar o rizo, eso de máis difícil todavía, ni siquiera é necesario que a cualidade que ti escolles perteneza ao produto. Vos recordades aquel anuncio, creo que era do Xantia, que promocionaba Claudia Schiffer? Salía o Xantia, salía Claudia Schiffer dentro e encima e non sei que. Pero sabedes que se comprabades o Xantia, cando o Xantia chegaba a casa, resulta que non venía Claudia Schiffer. Que pasa? Que toda aquela asociación de estética, de sexo, de non sei que, é dicir, vendíancha, poñíancha no produto como si fuera del produto. E vos diredes, bueno, pero tío, que nos estás falando son de técnicas de manipulación. E é verdad, estou vos falando de técnicas de manipulación. Entonces, isto como se compaxina, diríamos, con decisións racionales, con non instrumentalizar a persona, de como... Eu que digo que temos que distinguir, recordades aquilo que decía, si queres educar unha música clásica e o que lle gusta é Manolo Escobar, o primeiro disco é de Manolo Escobar e despois, quero decir que nós, estas técnicas, como podes dades conta, podese titular simplemente para a explotación, como fai o Corte Inglés, ou podémola utilizar para conseguir outro tipo de cousas e promocionar outro tipo de valores. Non? Simplemente isto, o que se trata é do envoltorio. Vos sabedes que no mundo actual seguro que fostes a comprar moitas cousas que veñen nunha caixa preciosa e daríadesvos conta que moitas veces a caixa costa máis que o que ten dentro a caixa. Ese é o que se chama o packing, o que se chama embalaxe. Non? Vivimos en ese mundo virtual, coño das apariencias e tal. Pois ben, isto é simplemente packing. É dicir, se nós confiamos tanto na razón que non somos capaces de envolvela de forma que sea atractiva, esa razón nunca será seductora. E entonces, polo tanto, do que se trata é de que nós utilicemos todas estas técnicas para ir vendendo aquilo que queremos vender. Insisto que isto vale para o bo e para o malo, que non utilice vai a depender del. Non? Vindo xa a cousa concreta, poñovos un exemplo. Que ten que ver, diríamos, ca xestión tamén do territorio e da construción, todo ese tema tan de moda. Todas e todos conocedes o xogo do Monopoly, non? Aquilo de como edificar non sei que, sen leganitos e non sei que e tal. Se eu vos pregunto, a que se aprende xogando ao Monopoly? Teredes que concordar comigo que o que se aprende xogando ao Monopoly é aprendese a ser especulador, ou a ver con vos ollos a especulación, porque toda a esencia do xogo consiste que yo me quede con todo o dinero e los demás queden arruinados. Nos fixemos, en varios sitios que temos unha experiencia deste tipo, utilizamos o Monopoly, pero fixemos un Monopoly distinto. En primeiro lugar, en vez de ser como o Monopoly que vende no comercio, que aparece es la calle Serrano, non sei que, leganitos e tal, nos fixemos un Monopoly en que as calles tal que aparecen son as da zona onde nós queremos traballar, diríamos, o espacio propio. Pero hai outro cambio que ainda é máis importante. En vez de haber un solo rol, como no Monopoly clásico, que é o rol do especulador, nos, no noso Monopoly, hai varios roles distintos. Que quero decir con isto? Que cando eu quero construir en fontiñas, digamos, non simplemente compro e tal al outro, sino para construir ali ou mesmo para comprar aquelo, eu teño que negociar con outro xogador que pertenece a un grupo ecoloxista. E teño que negociar con outro que representa a asociación de veciños. E teño que negociar con outro que representa o concello, a concellería de non sei que. Dadesvos conta que as destrezas que aprendemos en ese xogo
son distintas, e os argumentos, etc., que aprendemos, son totalmente distintos do outro que só era o valor da ganancia, gano o te arruíno. Pois ben, o que se trata é que sexamos suficientemente hábiles para non só preocuparnos dos vos plans, que o bo plan, sin máis, se non ten máis, se non ten este packing, os efectos, senón ir cambiando, ir construindo, por decirlo así, a sociedade civil, é dicir, construindo valores distintos, pero non esquezamos que nós non somos ángeles, que nós somos humanos, e entonces non só é a mente, senón é todo o corpo, e somos pasión, e somos desexo, e non sei que, e se nós, nas nosas técnicas de transmisión, só utilizamos a razón, e non somos capaces de vestila coa animalidade, e estos valores que vos dixo da totalidade, poñovos un exemplo. Nos, esta técnica, por exemplo, utilizamos, e vou acabando que sei que ás 9 tedes que marchar, utilizámosla, por exemplo, en saúde. Nós, nunha das zonas que traballamos, tiñamos dous problemas. Tiñamos unha alta taxa de somatización dos vellos. Sabedes que no mundo rural normalmente non hai psiquiatras nas unidades de atención primaria, só las hai nas vilas, etc. A cantidad de psicofármacos que en ese momento se utilizan nas aldeas é bestial. E tiñamos tamén outro tema candente, que era unha taxa de suicidio infanto-xuvenil moi alta. Entón, cando ti estudias a realidade, ti ves que, claro, a sociedade rural en este momento, como pasa con todas, pero na rural ainda máis, está absolutamente desestructurada. E a relación entre os vellos e os mozos, en vez de ser unha relación de encontro, unha relación de diálogo, pois é unha relación de estar de costas. Para o vello, os novos están tolos, e para os novos, os vellos son carrozas. Entón, cada uno con su mundo. E entón, é obvio que iso deprime as persoas maiores e iso tamén os rapaces deixos, diríamos, en un absoluto aillamento e en outros contextos. Nós sabíamos que a solución era esos dous mundos que estaban de costas, como conseguíamos poñelos de frente, poñíamos en diálogo. Nós sabíamos tamén que se soltábamos, íamos á escola ou ao instituto a soltar un discurso deste tipo, pois íbamos a aburrir as ovellas. E entón o que fixemos foi o seguinte, con os mestres que se prestaron, pois nos propuxemos que aqueles que quixeran facelo, dicir, a vos gustaríavos escribir un libro, un libro no que os autores vades a ser vos. E así foi. O único pé forzado que lle poñíamos é que o tema do libro era a historia daquel concello, que foi onde fixemos a experiencia, no tempo dos seus avós. É dicir, como traballaban, como se divertían, como era a súa vida. Esta era a cousa. Eles gustaballe o do libro, porque además leváramos a Méndez Ferrín ali para que viera un escritor así de carne e oso, e el dicíalle que vos podedes ser como eu. Así con esta historia, os rapaces todos se emocionaron. Bueno, deuselle un magnetofón a cada rapaz. Quen eran os informantes aos que tiñan que acudir se querían escribir o seu libro? Obviamente eran os seus avós e os compañeros dos seus avós. É dicir, aquel que era un tostón, que era un pesado, porque os avós antes ainda contaban as aventuras da Guerra de África. Pero ahora, desde que xa hai moitos anos que nos vai a Guerra de África, o máis divertido que che contan os avós é a última vez que estuvieron en el hospital, tema aburrido donde los haya. Pois ben, é dicir, os rapaces, que experimentaban os vellos? Que aquel rapaz que fuxía del, resulta que ele era o gran protagonista porque o rapaz sabía que se quería facer un libro tiña que depender daquel. Ben, esa foi a primeira fase e así de feito se fixo o primeiro libro e depois fixemos un segundo que era de todo aquel conxunto de cousas que se foran sacando, quixemos dedicarnos no outro ano a centrarnos en un campo que era o campo dos xogos e dos xoguetes. E entón a cousa era non só mirar o mundo dos vellos, sino mirar tamén o deles. E entón o que eles recollían era os xogos dos seus avós, pero tamén os xogos e os xoguetes do seu tempo. Primeiro recollendo esa labor de información, como xogaban e se divertían os vellos, e como xogaban. E despois foi unha experiencia de comparación. E a pregunta que se lles plantexou é, vamos a ver, vos que atopades de distinto entre a forma de divertirse e de xogar que había antes e a vosa? E despois, alá de moito discutir,
chegaron á conclusión que os xogos de antes eran colectivos, eran grupos, os xogos de agora eran individuales, normalmente, e que os antes facían os xoguetes e agora os xoguetes xa viñan feitos. De xeito que un dicía, que xa o único que queda é desfacelo o xoguete, non? E entonces a outra pregunta foi, bueno, e a vos, que vos parece mellor? Como era antes, como era ahora? Entón empezou, bueno, home, pois eso de que fora un grupo está ben, eso de que se fixeran as cousas está ben. E a mensaxe que se lle lanzou é, bueno, pero non se trata de que vos volvades a xogar á billarda. O que se trata é, por que vos non inventades os vosos xogos, os que vos gusten, pero que teñen esas dúas características, de ser en grupo e de ser, os xoguetes, ser tamén construídos. E así foi o segundo libro, foi a segunda experiencia, por facirse unha festa na escola, en este caso, non? E entonces ibas mezclando mundos, é dicir, esos dous mundos de costa, é dicir, nos estábamos facendo, porque a nós, daquela perseguíamolo como intervención sanitaria. Eso ten outra cousa que non é hora do caso, pero vos sabedes que a medicina actual, aparte desas ventaxes que vos dixen e desos inconvenientes, ten outro problema. Vos sabedes que o tema estrela da medicina actual é a medicina preventiva. Vale máis prevenir que curar. Pero vos sabedes que antes había dúas etapas na vida dunha persoa. Cando estaba sano e divertíase e cando estaba enfermo e fastidiábase. Ora sigue habendo dúas etapas. Cando está enfermo e síguese fastidiando e cando pode estar enfermo. Non me doi nada, pero vaite saber como teño colesterol, vais a saber como teño os triglicéridos, vaite a saber como teño hipertensión. Dadesvos conta que a medicina actual é unha medicina angustiante que fala como se fora unha nova religión. Se pasou usted, é dicir, cometió pecado porque non sei que, se pasou a la carne de cerdo, se pasou en non sei que, se pasou, non? É dicir, pois nós o que pretendíamos é sacar ese concepto de angustia da saúde e entonces a nosa experiencia sin mezclar bata blanca por ningún sitio, é dicir, toda esta experiencia tiña por detrás cambiar as actitudes porque nós pensábamos que iso daba, hombre, outra experiencia que fixemos, unha vez chamáronos tamén dunha aldea porque quería unhas charlas e nós fomos ali e dixemos, a charla non sei se servirían de moito, pero non facemos outra cousa. Como sabedes, o problema das aldeas é esa desestructuración, cada unha na súa casa, aquelas relacións que había antes, aquela sociabilidade, estáse perdendo a pasos acelerados. E entón, nós o que lle propuxemos é, por que non facemos un periódico da aldea? E así o fixemos, coas novas ordenadores e tal, iso non ten gran problema, e naquel periódico nos reuníamos seguimos facendo, cada 15 días, a aldea funciona como consello de redacción, un trae a tortilla, outro trae unha empanada, outro trae un garrafón de viña, non sei que, facemos unha pequena festa e dixo que prepara o periódico, non? Pois isto, non sei que, e el que saiu as cousas máis, o que lle gusta a eles, a historia da iglesia de non sei que, dunha capeliña dali, un vello que estuvo, que sinou na guerra de Cuba casi, e entonces que conta a súa vida, outro, e ese vai salindo periódico, pero o que nós pretendemos é que se xunten polo menos esos 15 días, que teñamos un espacio de festa en que todo o mundo se sinta a gusto e facendo algo, e despois, por suposto, que sale o periódico. Recordo que unha vez, dixemos, bueno, vémonos entonces tal día. E dixemos, ai non podemos porque ese día ven non sei de que partido, coincidía con as eleccións, a darnos un mitin. E recordo que lle dixen, que vos parece si en vez de escoitar o que les digan, nós non facemos un listado das cousas que creemos que necesitamos aquí para a aldea? E así foi. Fixemos un listado por non sei que, para os enfermos non sei que, un coche por non sei que, por non sei que, tamén queremos outra cousa, non sei que. De xeito que cando o político de turno quixo ir a falar, estaban todos sentados ali, levantouse un e di, mira, antes de que fale usted, nós temos aquí uns problemas, queríamos saber a ver que solución teñen ustedes para estes problemas. Creo que nos odian hoy, e pasaron anos. Non? Que estábamos facendo baixo aquela coña? Iso que se chama articulación da sociedade civil. É dicir, reunindo a xente, que a xente pensa, que a xente, e que utiliza os políticos de tú a tú como diálogo. Quero dicir, se nós, e este era o sentido da miña intervención, se nós, en todo este mundo da ordenación do territorio, do urbanismo, etc., non somos capaces de ir creando unha cultura, moitas veces aproveitando deles porque ten moito que aproveitar, e outras, como vos decía, buscando a forma de empaquetalo de forma que sea seductiva e atractiva, as posibilidades de éxito que nós temos en este mundo son poucos. Pois, moitas gracias pola vosa paciencia, que se vos din bastante a tabarra.